A proposta de implantar un centro para a terceira idade en Goiáns, financiado con cargo a iniciativa privada, non convence o BNG, que defende que tanto a construción como a xestión do servizo deberían ser públicas. Tampouco comulgan co emprazamento proposto, posto que obrigaría a modificar a edificabilidade da finca de Goiáns, poñendo en risco a conservación deste emblemático ben patrimonial. Outro tipo de construción suporía facer modificacións, o que abriría modificacións urbanísticas, o que abriría as portas á especulación, e iso é o que o BNG non quere. Primeiro, por iso, precisamente, para evitar calquera tipo de especulación, e segundo, por preservar o espacio natural e patrimonial que ali temos. En terceiro lugar, tampouco nos parece a mellor o máis cómodo para a xente que teria que estar na residencia. Pensamos que un sitio céntrico cos servicios accesibles ao lado do que é o casco urbano, pois sería moita mellor ubicación que alá apartados do que é o centro. Os nacionalistas propoñen a creación dunha comisión con representación de todos os grupos municipais para decidir o mellor emprazamento da futura residencia.